María ten 95 Mire, e eu 94. vos erades moitos irmáns, verdad? Éramos 10. Pois traballei moito, e aínda podía ben traballar. Que era o meu gusto traballar. Ívaseme moi ben o tempo. E antes polo Entroido viñan e iban o martes de Entroido, a xente coser as cacheiras e facer pasteles. Para cando viñesen os Entroidos, había que ir pola cacheira. Compartíades con todos. Con todos, sí. Pola cacheira, e entraban as casas, picaban chafa, iban á túa casa, despois iban á doutra, e así cacheaban as casas do pueblo. Cantaban e bailaban e tiñan chocas os Entroidos, os homens, levaban as chocas e sempre azaloucándose así, e os pais máis alto que eles. E de onde viñan? De onde era a xente que viña? Eran de aquí de Magros? Os Entroidos eran de Magros, pero despois había martas de Entroido, había festas así á tarde. E onde era? Na Eira do Loureiro. Ali onde eran as festas. E non. Iban alá chamaban o Naval, que era onde se botaban as corridas. E o meu pai un ano tocou ir co carro. E levaba os homes unha colcha tapando así por riba e outras polos lados e eles cubertos. E meu pai co carro, cando entrou alá no sitio onde botaban a corrida, e se llamaba, levaba o carro. Mala centella, tomate, raiva da cardadeira. Esta cocha a facer línea desde Cardella a Fonteira. Mira, E como se chamaba seu pai? Eduardo Rivas. Rivas que? Eduardo Murada Rivas. Tamén cantaban os reis, non? Polas portas. Cantaban os reis, e iban Carabiarice, os lunes de Matas de Entroido, iban os Entroidos, os bobos, chamaban os bobos coas chocas. Uns dabanlle chourizos, outros dabanlle huevos, outros dabanlle outra cousa, outros cartos. E así andaba. E despois ás tardes, así lunes de Entroido e martes de Entroido, festas. Que? Veña pa aquí. Estamos a contar un conto, xa lle digo. Usted tamén iba desde rapaza? Claro que íbamos, había festas, aquelo. E quen tocaba? Quen era o músico? Antes de inverno tocaba os xaneiros e o descanse. O pai de O Manolo. pai de Manolo, sí. As festas de todo o inverno, pero despois, cando había esas festas, viña música. Viña unha banda de música. Unha banda de música. Había, mas non sabía moita cousa. Cando nos éramos rapazas. Sí, pero as cousas sí. As cousas ruís tamén se van. Sí, o que lle tocaba a festa tiña que buscar a casa. As mulleres, os homes non. As mulleres. Sí, había festas de noite, os domingos e os días santos, era o ben do mundo, agora non hai nada. Antes, cando se facía unha casa, a xente chamaban os carros para ir á Pedra. E a xente iba co carro buscarlle un viaxe aos Deus da Pedra. Todos axudaban, verdad? E despois dabanlle unha rolda a todas as mochas. Porque cada unha buscaba o seu domingo a casa para a festa. Porque eran as pandeiretas. Eran as pandeiretas. Mirando andar pola nosa casa do Loureiro. Usted tocaba, María? Que? Cantar, non cantábamos que era un milagre, pero non nós. Non éramos moi tal, así como eran moitos da cantadeira. Non. Para bailar non nos ganaba ninguna. E aquí había peluquería, aquí en Magros? Había peluquería? Pois había algunha.
Quen era a peluquera? Helena de Averisto. Pois antes que Helena, pois me que iban cara A Biarritz. Villarí, sí. E a escuela? As escolas había dúas. Unha para os rapaces e outra para as rapazas. E agora non hai ningunha, non te miento. Que é un caso. Unha era no Eido, non? As dúas. As dúas. As dúas. Porque cando houbera as festas que ia tuvera o Carrera, que ti sabes quen era. Entonces, xa cubriron aquel sitio que fixeron un cubertiño para a música, cando tuve a festa. O palco. Sí. E mira, aquí, unha para os rapaces e outra para as rapazas. E quen era o maestro? Como se chamaba a maestra ou maestro? Pois, primeiro, unha chamabanlle Doña Asunción. Era mala. E o home parece que era Eustaquio, así un nombre parecido. Non viñeron moitos. Despois, maestros ainda veu un coxo. E maestras tamén unha que lle chamaban Lolita. Boa maestra que puña nas escuelas de noite. De día non podíamos ir. Porque traballabades, E verdad? non. Había que... Eu de uns anos fun para a mina, eu máis con Dona Ilia. Dona Ilia lavaba e eu cun saquiño, mira... Mira que cara estaba Con Ilia máis ela e máis os outros. Andaba moita xente. Bueno, iban moitos, claro, íbamos e todos Moita que todos xente. sí. Eu nunca fui, pero aprenderon a cosir na casa, claro. No, Dios me por donde éramos 10 ou 12 na casa. Xa solo facer pa vos, verdad? Sabía que coser bastante, pero cosía para fora. Con Ofelia de Lina e máis Ofelia de Visitación. E onde aprendeu usted? Onde aprendí eu? Na mesma. Foi? Que lle chamaban Hortensina. Que dis? Aprendiche que estaba Hortensina. Ah, si, a Hortensina da Mira. Era da Mira. Tiña a casa andar do tío Ramiro. Iba a andar. Ouviches? A E logo subir? unha vez que lle levei un fol, chamabanlle de tres tolodaus, era unha cabra grande. E meu pai facía, cando mataba unha cabra, sempre facía un fol para a milla, para a fariña. Ah, coa piel. Sí, coa piel. E eu coa aquela piel, un saco, chamabanlle un fol. Na cabeza de tres tolodaus de millo. Para esta. E canto era un tolodao? Pois un tolodao non te podo explicar ben, non sei. Pero, bueno, non era decir que era grande. Non foi linda, era así grande. E así enchiño. Antes matabas unha ovelha ou matabas unha cabra, sempre se facían foles para a milla, para a fariña. Pero agora non se precisa. Eu tiña ali os padriños, Eduardo do Calzado. Ah. Estaban na súa casa. Xa a miña fillada di para a miña casa, cando vai a aprender a cosir. E quedabas ali. O home era de Sonelle. Era de Sonelle. Era do Sonelle. E onde o... Fillo do ferreiro do Sonelle. E onde o conoceu? Nunha festa aquí en Magros? Andaba coa máquina de mallar o centeo. Coas máquinas, sí. Eu foi, non sei onde foi a filla, trouxe un boi que era un bicho. E viñan vacas do todo alrededor que se vía. Sí, de liñar, de muradar, de albite, porque eran os becerros cando nacían bárbaros, e non era polas vacas, pero era polos becerros que vendía. Lavaban a vaca, tiñana pola soja, e o boi colía ya 2 veces, ya que antes había un que era do pueblo. Sí. E cada non sei canto tempo tiña un, e despois outro veciño, e despois outro, e vai ser tendo así. Pero despois non se quixeron ter, e isto foi cando eles escolleron para eles. O sea, mantíñano entre todos, o boi. Sí, antes sí.
era a familia que máis rapaces tiña magros? No, Era había casas grandes aínda, Ui, antes había moitos, de 5, 6, e para arriba xa. É como a nosa así, tantos ali no lugar. Antes levábanos pa a veiga nun cestiño. Nos cestillos, esa casa había o millo e eu mirando a ver se esa casa, o meniño estaba dormindo e ir mirar se o levara un bicho. Eu fui para a mina, iba para a mina, e miña sogra traballaba. Sí. E para a vez levaba o rapaz para meter no cesto. Ali sentadillo no cesto. E un día o rapaz eulle do cesto e ela andaba botando a ferrar por dentro o millo. Entón dixo ao rapaz, toma meu amigo, leva esta garabanceiriña a ponala onde o cesto. O rapaz colleu a garabanceira e meteuse pola veiga baixa que echou ao fundo do Caramba, vende. Cando me contou a noite, eu iba para a mina e ela para a veiga levaba o rapaz. Claro. E depois dixo ela, ai, hoxe que desgusto levei, e logo. Perdi no rapaz. Ah, pois ela aquí está, non perdeu. Miña filla andaba botando a ferrar e levei o rapaz e dei unha garabanceira e dixo, ala, por esta estremiña adiante e lévalo para ali, meu amigo. E colleu e lo fui buscar a Ponte de Inés. E sacadas de arriba, mira por onde se meteu o rapaz polo agar abaixo. El se veu pa diante. Ele segeu coa garabanceira na mão e depois Pepiño, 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 pero Pepiño non aparecía. Se mala centella me mata, non volvo a facer outra. Non volvo a facer outra. Pero é así a vida. Usted casouse, verdad, Sesita? Sí. Casaime de novo, estaba ben tola. Cantos anos tiña? 19. Ah. Estaba ben tola e adiós. Se fora hoxe, digo eu, se me volvera de nova, non había que me pillase. Pois sí, o home solo non debía de ir nunca. Pero, bueno, antes se cartos non sabía. E foi xa non volveu. E despois de que morreu, eu vine para Alemania. Que? Vamos ao contrato. Que facían na fábrica? Pescado. De Era pesca. de pescado, sí. Morreu pronto. Tería 40 anos. Cando morreu.